En Lugo sabíamos antes que teñen un campeonato de lanzamento de pantufla. Enviamos a Óscar a adestrar un pouquiño. Que tal, compañeiro? O barrio da Piringalla en Lugo está completamente preparado para este campeonato de lanzamento de pantufla cando Ricardo xa fai exercicios de quecemento para lanzala. Ollo que vai Ricardo, cando queiras. Lanza pantufla, parece que non obtivo o resultado querido, pero ollo que vai Marta. Marta está a piques de lanzala e mirade como voa. Mirade como voa, amigos, ese lanzamento de pantufla, porque estamos aquí no barrio da Piringalla onde vai ser exactamente este lanzamento de pantufla, non, Óscar? Exactamente, así, aquí vai a ser, e nada, clasificouse Marta, como podes ver nestes entrenos. Porque isto é que cando un lanza a pantufla o que quede máis lonxe, clasifícase para a seguinte ronda. Gana, exacto, clasifícase para a seguinte ronda, así hasta a final. Vamos facendo rondas, concretamente hai cerca de 90 participantes, o sea, está cerrado, xa non collen aí demais, está cheo, e nada, facendo eso. 80 participantes porque dixeches que, claro, 80 participantes porque non poden vir máis, porque senón serían 200. Exacto, sí, a verdade é que sí, ainda esta mañán había xente que se quería apuntar, pero xa non podemos, hasta aquí. Pero que isto é unha tradición bárbara, amigos, unha tradición bárbara na que se xunta aquí todo o barrio, verdade, Ricardo, que ti és o presidente aquí da Comisión de Festas, e cantos anos levades xa facendo isto? Pois, non, é o noveno, a novena prova que facemos, campeonato, é o noveno, do mundo, O noveno do mundo, amigos, o mellor, isto vai ser categoría olímpica algunha vez? Se ves, claro, aí estamos, e nós queremos estar arriba na cabeza. Claro, e a ver, a marca máis grande que fixestes cal foi? 12 metros. 12 metros, pero é moi difícil. 12 metros é pouquiño, sí. Sí, hai que ter técnica, isto é como a todo, técnica. Hai que ter técnica, e hoxe aquí ás 8 da tarde é cando podedes velo, non? Hoxe ás 8 da tarde... A partir das 8 aí empeza pero, o campeonato do mundo. Amigos, eu o que quero... Teño que facer unha proba. Teño que facer unha proba. Podo retarte. Eu xa quitei o zapato, xa o quitei, Óscar. Voute retar. Con esta vai ben. A ver quen gaña. De Óscar a Óscar. De Óscar a Óscar, veña. A ver, aí imos, amigos. E teño que tirar para diante, non? Sí, vouche deixar tirar primeiro, sí. Veña, vou. Pé hacia diante, dalle duro aí. Pé hacia diante, amigos, e dándolle duro. Aí vou, Esto aprendindo a miña nai, amigos. Wow, mirade que vou. Mirade que vou. Bueno, que en altura estivo ben, En altura estivo ben, conseguiu unha voltura. É de longitude. É de longitude, é verdade, amigos, non se me deu ben. Aí vai Óscar. Apunto a cámara. Aí vai Óscar, amigos. A ver se lle apunta a cámara. Aí! ¡Ai! Gañou, amigos! Gañou, esperade que vou aí a pata coxa, amigos, porque efectivamente gañou. Aquí vedes esta pantufla que lanzou Óscar. E, amigos, aquí no barrio da Piringalla pásase maravillosamente. Xa sabedes, hoxe ás 8 da tarde tedes aquí lanzamento de pantufla. Están avisando aí os veciños polo barrio. Amigos, desde a Piringalla despedimos conexión. Grande, Óscar.